Entón, despois destas dúas visións de Xela desde o punto de vista de traductora e desde o punto de vista de editora, como Xela como muller pioneira, consciente, que reflexionaba moito sobre o que facía, pois creo que pode ser de moito interese para pechar isto o que quizás sexa a faceta máis arriscada de Xela Arias, que bueno, que algún problemilla lle causou no seu momento na súa vida, pero que entendo que podería ser do que estuvera para o que estuvera preparada como muller consciente e reflexiva que era en todo que facía. Por eso, a ver, estou realmente intrigada co que nos ten que contar sobre Belén López, sobre en ese papel de Axela Artenauta, ¿no? E a súa relación e reflexión con coas outras artes. Bueno, me tomo como referencia un pouco que comentabas no artigo de Luces respecto ao libro Tigres como a cabalos, que do que ela se queixou de que non foi moi ben entendido e que plantexa moitas dúbidas realmente tamén do que buscaba desde esa muller consciente en todo momento co que facía, que o mellor eso que o mellor sí que buscaba a confrontación, o choque mental en que nos recibe, ¿no? E que, aínda que o mellor se sentira un pouco violentada co efecto que produciu na xente. Entón, deixoche a palabra, Belén, a ver que nos tes que decir. Grazas. Moi ben, gracias. Sí, eu creo que sí que quería un pouco provocar, non? Como outras moitas cousas, desobedecer, decía ela, desobedecer. Bueno, que responsabilidade estar aquí hoxe falando de Xela Arias na casa de dona Emilia, de por riba. Sí. Moitas gracias polo convite á Academia. Moitas gracias a Manuel Bragado, que é o máximo responsable de que este hoxe aquí, que foi quen me convidou a investigar a relación de Xela coas artes. Entón, índesme disculpar, vou me apoiar tamén moito no papel, eu son xornalista, xornalista de periódico, gustaría meter unha maior capacidade expositiva como Manolo, pero vou me apoiar no papel se me permitides. Entón, vou a ler a intervención. E vou empezar por unha cousa da que se falou moito este ano, unha entrevista de Manolo Rivas, publicada na Voz de Galicia no ano 90, no que lle pregunta a Xela Arias pola súa estética e pola súa poética. E ela responde: "Se puidese escoller unha reencarnación, sería, sen dúbida, a de Lou Reed en femenino." Esa resposta revela que os intereses da autora, persoais, estéticos e literarios, sempre estiveron conscientemente conectados coas outras artes, especialmente coa fotografía e coa música, como veremos, pero tamén coa arte plástica. Poeta sí, mas non só poeta, nin poeta illada, senón poeta conectada e proxectada, poeta nunha procura incansable por trascender os formatos clásicos. Nesa mesma entrevista, Rivas pregúntalle: "Non tes a sensación, como outros escritores, de que ante a potencia visual, a fotografía, o cine, o vídeo, os libros e as palabras andan en derrota?" E a resposta da autora é: creo que os que escribimos estamos moi acostumados a facer as cousas dende o silencio. A plástica, a música, entran moi directamente, conseguen de inmediato un impacto. Entrar nun libro é máis custoso. Un libro pide demasiado, pero hai que rebotarse contra iso. Bueno, eso foi efectivamente o que la fixo, rebotouse, e andivo a procura toda a vida de instrumentos que lle permitisen impactar directamente coa súa poesía. Era unha roqueira, conclúe a súa biógrafa Monse Pena na webserie da Academia A Palabra Esgazada. A poeta mantivo un interese permanente polo diálogo creativo con outras artes. A inquietude artística levou unha exploración de outras linguaxes, explica a profesora María Xesús Nogueira na súa poesía reunida de Xerais de 2018. As posibilidades da posta en escena poética, tamén a importancia do ritmo, algo que lle preocupaba moitísimo, é algo que remoe dende cedo, moi influída, por exemplo, polo que ven os recitais do poeta Carlos Oroza, que se mencionou aquí xa antes. Isto confirman amigos persoais do mundo do teatro, como Avelino González ou Cándido Pazó,
que recoñecen ter conversado con ela de xeito informal sobre a relación entre a poesía e o escenario e a posibilidade de levar a dela ás táboas. Pazó, a mí mencionou a Federico García Lorca como un exemplo de poeta que trasladou o seu monte de imaxes e símbolos á arte dramática, algo que podría ter moitísimo que ver co interese de Xela Arias e con esas conversas ás que eles fan referencia. Era unha muller profundamente consciente da súa contemporaneidade. Simplemente quería que a súa poesía tamén o fose, e a iso é o que lle daba voltas, explica González nesa reportaxe que antes mencionei que me encargou Bragado, Xela Arias arte parte da revista Luces do pasado mes de maio. A partir de agora, todas as citas que non especifique de onde veñen son desa reportaxe. Entón, efectivamente, o tempo no que lle tocou vivir, fundamentalmente, ese tempo do que falaba González, esa contemporaneidade, fundamentalmente os anos 80 e a denominada movida viguesa, antes tamén falou Bragado dos anos 80 da súa importancia, ainda que ela despois preferira mostrarse crítica por veces con movimento e con esa escena, yo non creo en el estándar de movida que se está ofrecendo, lle día Perozo, no falo de Vigo, no 87, son determinantes na súa teima por ampliar os horizontes da poesía. Aí están as súas publicacións en fanzines, as colaboracións cos artistas gráficos ou pintores e o seu interese manifesto pola música. Todo encaixa perfectamente no universo dunha creadora que construiu a súa obra sobre a cultura urbana, a desobediencia e a liberdade. Creo que é necesaria a desobediencia tanto no íntimo como no externo, por aquilo de non quedarse atoupiñado no que está previsto. Deixou dito nunha entrevista da Radio Galega, que agora está recollida no álbum de Mulleres de Cultura Galega.org. Nese contexto, no da movida, atópanse outros encontros, como que a autora ten co pintor Pedro Sardiña, que deseña alrededor dun poema dela unha páxina para o Faro de Vigo, publicada en agosto de 84, na que os debuxos se funden cos versos. É esa páxina que estades vendo aí. Yo estaba moi pendiente de la obra de Xela. Cuando en el Faro de Vigo me pidieron hacer algo para una edición especial en los años turbulentos de la movida, cogí un poema suyo y lo ilustré. É como lembra Sardiña, exactamente así. Cando se publica esta páxina, a autora xa publicara en Dorna, en A Nosa Terra, xa mencionou tamén Manuel Bragado esta publicación, no ano 82, os que se consideran os seus primeiros poemas en prensa. Nesta última, segundo el mesmo desvelou nun artigo publicado no número 20 do Caderno de Estudos Xerais da Asociación Cultural Irmán Suárez Picallo, apareceu unha páxina completa baixo o título Un século, un día, un minuto, un nada, asinada por Xela Arias. Os versos de Xela están acompañados por dibuxos de Xosé Guillermo. E así, nesa primeira parte dos anos 80, como dá inicio un dos diálogos máis importantes da autora con outro artista. O seu interlocutor é o citado pintor Xosé Guillermo, creador do concepto co que eu titulei esta intervención, Artenauta. En Denuncia do equilibrio, que publicaría Xerais no 86, o seu primeiro poemario, queda patente esta relación. Denuncio o equilibrio, píntalo ti, escribiría ela despois. O primeiro director de Edicións Xerais de Galicia, Xulián Maure, cree que a movida, volvemos á movida, foi o caldo de cultivo no que fructificou a conexión entre Xela Arias e Xosé Guillermo. O encontro entre os dous prodúcese na editorial da súa man, que fixo o artista que xa traballara ilustrando libros de ensino para Anaya, que xa traballara con él nesta faceta, e a filla do seu amigo Valentín Arias, según el mesmo recorda, cando quixo deixar de estudar, bueno, levouna tamén para Xerais. Desta maneira que os dous creadores coinciden no lugar de traballo, onde descubren que, a pesar de pertencer a xeracións completamente diferentes, se entenden ben. O pintor vigués é o encargado da portada e do coidado deseño do primeiro libro da escritora, Denuncia do equilibrio. A súa conexión creativa con Xela Arias irá máis alá. Ela asinará cando menos dos retratos da poeta. Un deles formará parte dunha exposición na Casa da Cultura de Vigo e ilustrará unha páxina do Faro de Vigo no 83 e ese retrato en azul que vedes aí na imaxe, que cando se publica no Faro vai acompañado dun comentario do poeta Carlos Oroza de novo. Celebro estar en el acontecimiento de tu poesía, é o que escribe Oroza sobre Xela. E Xosé Guillermo ilustrará tamén algunha das páxinas do fanzine Catarsis. Ela, por outro lado, escribirá un poema
entre outras cousas, escribirá un poema para un dos seus catálogos. Desta relación dan conta tamén as colaboracións da autora na publicación Glu Glu da Fundición Nautilus, Fundición, gustáballe moito insistir, fundir, un colectivo artístico posto en marcha polo mesmo Xosé Guillermo. Non? Aí tedes unha das páxinas a de abaixo, a que pertence a Glu Glu. Confirma hoxe esta conexión entre os dous creadores Maruchi Blanco, que foi compañeira de Xosé Guillermo. Ela díxome, tiñan unha relación moi fermosa, de profundo agarimo. De alguna maneira, potenciábanse un ao outro. Blanco é a que conserva hoxe estes periódicos discontinuos, así chamaban de Nautilus, nos que os textos e poemas de Arias se entrelazan coa obra de Guillermo. No número 1, publicado no novembro de 93, a escritora publica, xa o mencionou tamén Manuel antes, Epístola Biografía, onde debulla polo miúdo en dúas partes a súa relación con Xosé Guillermo. Apareces ti, que dun trazo debuxas figuras enteiras, que pintas e pintas e pintas. As palabras de Arias confirman a conexión íntima co pintor e a importancia que tivo na súa traxectoria. Roubáchesme tres poemas, pintáchelos e vinos nun xornal. Tírasme ao mundo, e agora que? E aí mesmo é onde escribirá, denuncio o equilibrio, píntalo ti. E Xosé Guillermo, ademais, era fundamental noutro encontro de Xela Arias cun novo creador. Foi el o que lle presentou o escultor Jandro, que é un autor tamén vinculado a Nautilus. Jandro é o autor da escultura do vendedor de xornais Manuel Castro que está instalada na Rúa do Príncipe de Vigo. A instalación desta peza estivo rodeada de polémica. Despois de realizar o autor en poliéster nunha escola taller en Granada, a iniciativa propia, no 98, traina a Vigo, en 2002, mostra públicamente e falase dela nos medios. Chega a un acordo co Concello, sendo o alcalde o socialista Lois Pérez Castrillo, para facela en bronce e que se instale no espacio público. Pero os cambios do goberno municipal e a chegada á alcaldía primeiro do socialista Ventura Mariño, despois de Corina Porro, acaba coa escultura nun almacén, ningún se quere facer cargo desencargo dun goberno anterior. Eso se recupera anos máis tarde con outro cambio de goberno, cando chegaba el caballero á alcaldía, sendo tenente de alcalde nacionalista Santi Domínguez, que creo o máximo responsable de que se recupere a peza, para instalarse finalmente en 2011. Segundo conta Jandro, o Concello pediulle que modificara tanto a portada como a contraportada, deseñadas por ele por Xosé Guillermo. Na portada aparecía o accidente do Prestige e o titular Galicia berra nunca máis. E na contraportada, o poema Burla negra de Xela Arias, que comeza así: Marea, miseria, invade global Galicia. Colleita, inepta de intereses financieiros. Burla negra. Jandro di que se nega a modificar nada, el dixo mamín por respeto, por amor a Xela, pero conserva a peza original no seu taller, que é esa que está desvendo aí. E tamén conserva os correos que intercambiou con ela, onde queda patente o interese da autora, e vou citala textualmente, porque quede contento co traballo que están facendo. Finalmente, encargouse o deseño de outro xornal a unha axencia, foi o que se colocou na punta dos dedos do vendedor de prensa, no que xa é unha imaxe icónica das rúas de Vigo. Xela quería levar a poesía á rúa, como se leva unha escultura, e eu dicíalle, Xeliña, a poesía xa está no aire, lembra agora Jandro. E chegamos a que a obra de maior envergadura que ponga a dialogar a Xela Arias con outro autor, que Tigres como cabalos, publicada por Xerais no 90, un proxecto poético e fotográfico que realizaron a medias a poeta e o fotógrafo Xulio Gil. É unha obra clave na traxectoria dos dous creadores e tamén un volume fundamental da cultura galega contemporánea. O que lle saía a Xela non era froito dunha resaca, era algo instintivo e inmediato. Non remoía o poema, era algo espontáneo. Nunca vin escribir un verso. A poesía de súpeto aparecía. Resumiume Xulio Gil sobre como era a creación para a autora. Este volume foi desenvolvido de xeito paralelo ao inicio da relación persoal que mantiveron os dous autores que estiveron casados entre 1992 e 2002. A finais dos anos 80 eu estaba nun impas, penso que ela tamén, rompíame a cabeza a facer algo cun poeta, pero non atopaba con quen. O encontro entre Gil e Arias produciuse finalmente no recital colectivo Os poetas de Vigo cantan en homenaxe á súa cidade, organizado en 1988 pola escritora María de Carme Krukenberg
e no que tamén estaba metido o director e autor teatral Maximino Queizán. Foi o 18 de marzo, celebrouse un 18 de marzo, e recitaron en riba do escenario do Auditorio do Centro Cultural Caja de Ahorros de Vigo Méndez Ferrín, Luz Pozo, Ramiro Fonte, Álvarez Cácamo, Xulio Gil resumiume, ali estaba todo Dios. Tamén estaba Xel Arias. Queizán contactara con Xulio Gil para facer as fotografías do acto. Nunha destas subiu Xela e recitou os seus poemas. Souben que atopara a quen andaba buscando. Gil cre lembrar algunha das poesías que escoitou ese día. Sei que os teus recordos de hoxe son todos como cascos de cervexa tirados pola rúa, recitoume de memoria. Había imaxes naqueles versos que funcionaban como un resorte en min. Eran rabiosamente contemporáneos. Gil pediu o teléfono da poeta Queizán e chamouna. Quedamos un día para ter unha conversa e esa conversa acabou durando 13 anos. A idea era establecer un diálogo no que ambos traballaron con bastante independencia. Recollese así no propio libro, no que os dous autores asinan un texto a modo de prefacio no que se di. Fotógrafo e poeta propuxéronse facer cada quen 24 orixinais en cada seu medio e en cada súa respectiva soidade. Logo veu o intercambio e cada un deles traballou 24 novas creacións sobre os orixinais do outro. Iso foi o modo. E rematan. Nin pés de foto, nin ilustracións ao texto. As 48 fotografías que dialogan cos 48 poemas de Xel Arias realizáronse ao longo de ano medio. Segundo Gil, comezaron a traballar na idea prácticamente dende que se coñeceron. O libro, que tivo tamén unha versión en formato exposición, publicouse en 1990. Gil recordoume que daquela separaba moito en cada foto. Debuxaba o todo, partía da concepción ética da idea, finalmente levaba ao estudio. O estudio era un espacio que tiña naquel momento alugado en Teis, onde se realizaron todas as fotos en branco e negro, sen apenas elementos alleos aos corpos espidos dos modelos, todas persoas achegadas á parella. Unha das figuras que aparece espida nas imaxes é a da propia Xel Arias, aí a podedes ver. Aparece dunha forma totalmente natural, propóñolle que sexa unha das modelos e nin o pensa. Estamos en 1988, a liberdade é total. A primeira lectura xeral que se fai do proxecto é fundamentalmente erótica. E que quede reducido a iso molesta aos dous autores. Yo me llevé muchas sorpresas cuando se puso el libro en la calle. Me llamó la atención algún rechazo particular que sufrí por el hecho de tener el morro de salir desnuda. Arias deixou un dito nunha entrevista do 93 publicada no Faro de Vigo, tal e como recolle María Xesús Nogueira na súa poesía reunida. Alí mesmo tamén decía: el erotismo non lo veo por ningún lado. Xulio Gil comigo foi máis vehemente. É que é unha estupidez, me dixo. Unha cousa que haxa sensualidade en algunha foto, outra é reducir tigres como a cabalos a iso. Eu penso que o libro se move exactamente por onde se movía a poesía de Xela, polos afectos e polo momento exacto que vivíamos. Non había retrovisor. Creo que sacamos adiante un proxecto extraordinario dentro da cultura galega, un proxecto absolutamente libre. O libro sae finalmente á rúa, entre outras cousas, grazas ao empeño persoal do editor, de Víctor Fernández Freixanes. Así mo dixo Gil, que recordaba incluso reticencias, mesmo por parte da Naya e a Freixanes, defendendo a publicación. Creo que recordou o presidente da Academia ao largo deste ano en varias ocasións. A mí tamén mo dixo. Efectivamente, había moitos prexuizos e algunha xente de ollada estreita escandalizouse. Pero entendín dende o principio que estábamos ante unha obra que trataba a transgresión e a beleza, unha lectura sobre a nova realidade que tiña que sair. Éramos moi conscientes do que íamos publicar, e xa que o publicábamos non o íbamos esconder. Así que preparamos, da man do deseñador Miguel Vigo, mesmo unha edición en tapa dura. A simbiose creativa entre escritor e o fotógrafo estaba previsto que continuase alrededor do seu fillo en común, Darío, nacido no 94. Madre mía, falar agora aquí diante de ti desto. De feito, Gil chegou a documentar o embarazo e o nacemento do neno pensando nese proxecto, pero finalmente, tras ler os poemas que comporán o libro, Darío a diario, decide non participar na obra ou non atopar relación entre o que fixera un e o que fixera a outra. Si que fai a foto que se escolle para a capa do libro, na que aparece o fillo, ergueito, suxeito polas mans da nai. Fixémola cando Darío tiña 7 días de vida. Acababa de caer os paradrapo do embigo. Aí está, andando. Esa foi tamén a miña declaración de intencións, que o pequeno camiño é só.
Fora da fotografía da plástica, o máis grande interese de Xela Arias é pola música. 4 nomes clave en este apartado. Desertores, Alberto Conde, Antón Pulido Cid e Fernando Abreu. Aquí teño que citar a xornalista Teresa Cuiñas, que investigou en profundidade o achegamento da poeta á música ao longo de todo este ano. Ela recolle no prólogo de Xela Arias Cancións, que acaba de editar Xerais agora mesmo, hai uns poucos días, unha declaración dun amigo persoal da poeta, de Ciro Iglesias, totalmente esclarecedora. A nosa vida estaba nas rúas, nos pubs, e na música, antes que na literatura. A poeta compuxo a finais da década dos 80 unha serie de letras para un grupo recén constituído daquela, Desertores. Formaban parte del un amigo da adolescencia, Juan Heredia, que era o baixista da banda, e mailo seu irmán Humberto, que era o guitarrista, entre outros músicos da escena viguesa. Ela asista a ensaios e concertos, en ese contexto é donde xurde a posibilidade da colaboración. En dúas ocasións, eles acompañan en recitais con música improvisada. A primeira foi na edición de 1987 do Festival de Poesía do Condado e a segunda só o guitarrista no Instituto Vigués de Coia. Ela, pola súa banda, escribiría letras, as letras de Déjenlo caer, Que me dejes en paz, Coges el bolso, No soy yo, No te volveré a buscar, El desertor, do primeiro álbum do grupo, El desertor, que do ano 91, e de Para tu fuego, Soy un puñal, Embriagado de ti e Que querrá, incluídas en El vicio de la carne, do 94. Outros temas, como Nen alcohol, permaneceron inéditos hasta este ano, que se recuperaron. Xulio Gil dixo a Teresa Cuiñas que el creía que aquelo fora un divertimento. De feito, non volveu a escribir máis cancións, lle dixo. Cuiñas recolle no prólogo de cancións a través dunha entrevista de Juan Carlos Álvarez publicada en Faro de Vigo no 94 o perfectamente que a poeta diferencia entre escribir letras para cancións e escribir poemas. E cítoa: Tienes que estar pendiente del ritmo. Cuando yo lo hacía, tenía como premisas que la letra debía ser simplona y la temática fácil. Cuando escribes poesía sabes que el que viene no lo has llamado, pero en la música es diferente. En este sentido, los grupos se dejan comer el coco por la industria y se venden porque plantean la música como algo para ganar dinero. Es algo muy peligroso. E segue. Siempre he tenido claro que no era algo de lo que iba a vivir, porque de esa forma se corría el riesgo de prostituirse al depender de ello para comer. Tuve claro que tendría otra vía para comer y que la literatura sería mi territorio libre. Sobre su último libro, Intempériome, llegó a trabajar con tres compositores: Alberto Conde, Antón Pulido Cid y Fernando Abreu, que ya mencioné. Dúas de esas adaptaciones musicales fueron estreadas antes de la salida a rúa del libro. A terceira quedou inconclusa, pero editouse este ano, en forma de disco con versión, ademais, tamén en riba do escenario, dirixida por Avelino González e protagonizada por Mónica Denut, baixo o título Vencerse é cousa de se tratar. No caso de Alberto Conde, compuxo unha peza musical completa de tres partituras, da que só houve unha única posta en escena en Pontevedra, en maio de 99, esa foto que tedes aí. Unha das poucas fotos, eu creo, nas que se pode ver a Xela Arias nesta faceta acompañada dun músico, unha foto bastante rara. Sinalaras entonces as referencias hasta este ano, como celebrada na Praza da Leña de Pontevedra, pero bueno, Ramón Rozas este ano rectificou a información, tamén serviu para eso, este ano, non? Publicando a foto, que é de Miguel Vidal, que demostra que tivo lugar nos soportais da Praza da Ferrería. A Conde, neste diálogo continuo, a poeta escribiralle un texto para o seu disco Celtrópolis, do 99. A segunda versión musicada de Intempériome chegará da man do poeta e compositor Antón Pulido Cid en 2000, no palco do Paseo da Corredoira de Tui. Un dos músicos que participa nesa proposta é o clarinetista Fernando Abreu, co que realizará un terceiro intento, inédito hasta este ano, porque a sorprendeu a morte mentre traballaban na idea. Ficaron así as grabacións dos recitados que ela realizou e que el gardou. No fondo, teño que recoñecer que me sinto máis influída polo mundo do rock and roll que polo dos poetas galegos, poñamos por caso. Isto dixo a poeta, para zanxar calquera tipo de dúbida, en La Voz de Galicia no 86, segundo recolle Teresa Cuiñas no seu artigo de Luces. E bueno, vou rematar poñéndolle un engadido, con permiso de Belén,
Porque hai que poñerlle un encadido a esta aproximación á análise da conexión de Xeleiras con outras artes, que sería un epílogo conectado directamente con todo o que pasou este ano. Porque a conmemoración supuxo unha redescuberta da poeta dende distintos ámbitos. É de supoñer que lle teria gustado ver os dibuxos, deseños, colás, cancións que se pariron inspirándose nela e na súa obra e que conectaron con artistas contemporáneos. Bueno, Bragado fixo en redes sociais un traballo ímprobo, recollendo prácticamente todo o que xerou o ano Xela Arias. Teresa Cuiñas dixo que era unha xeografía monumental, non? Pois prácticamente está todo aí. De entre todos estes diálogos artísticos, de entre todos eles, eu quedome con Palabra Intemperie, que editou Bahía Edicións, de aí este collage que tedes aí, que é o título que publicaron a medias a poeta Emma Pedreira, ilustradora e música Laura Romero. As dúas mesturan o seu traballo co da poeta homenaxeada, dando como resultado unha das obras máis singulares de todas as que se teñen publicado recentemente. Unha biografía poética que remata por enriba cunha playlist que penso que sería moi do gusto de Xela Arias. Está pequena agora. Agora foi. Nesta obra inclúense uns versos definitorios e definitivos sobre Xela Arias. Ler todos os libros do mundo, escoitar todas as músicas, despeitearse bailando, vestir de coiro e vaqueiros e non sucumbir aos espellos e á desilusión. Gracias.